se non comenzamos as obras en Lubián neste ano, será moi difícil que teñamos conexión ca Meseta en alta velocidade para o ano 2012. Isto é unha realidade, non? Polo tanto, creemos que é moi necesario e urxente que se constituya canto antes, que se convoque a comisión bilateral, que se constituya a comisión de seguimento, tal e como reclamamos o conxunto das forzas políticas galegas por unanimidade, e que nesa comisión de seguimento, o presidente Zapatero, do que non dudamos da súa palabra, presente un plan de inversións para este ano, para no 2009, 2010 e 2011, que nos permita afirmar que agora temos algo máis que a súa palabra. Temos orzamentos aprobados e un plan de inversións aprobados que nos permita asegurar que vamos ter alta velocidade no ano 2012. E chegado aquí, eu quero mostrar o meu convencemento de que se vai a convocar a comisión bilateral e que se vai a constituir esa comisión de seguimento. Porque é unha petición unánime do Parlamento galego, é unha petición maioritaria do Congreso dos Diputados e está acollida á lei. Por lo tanto, eu estou seguro de que non se pode negar isto eternamente. E eu, polo tanto, pídolle ao presidente Zapatero e á ministra Salgado que rectifiquen canto antes. Que rectifiquen e convoquen a comisión bilateral para a constitución desta subcomisión. E, ademais, que o fagan con tranquilidade, porque os galegos somos xente ben pensada, ben intencionada e xenerosa, e non llevamos ter en conta as negativas que ata agora tivo a convocatoria desta comisión bilateral e da subcomisión que dela se ten que desprender. Non llevamos ter en conta. Se rectifica, todo o mundo vai aplaudir a rectificación.